20 euros, este é o prezo medio mínimo que estableceu a confraría da Guiño para o quilo de babosa, pero onte non pasou dos 18, polo que a agrupación de mariscadores tomou a decisión de alternar os días de traballo para preservar o pouco recurso que queda e conseguir que os compradores paguen un prezo acorde á calidade do marisco. Que é o implicado, así como abrimos agora, está indo a 20 algo máis cara, pero está chegando a 15 euros. Entón, a media sale menos de 20 euros. Entón, claro, ante isto, pois, a agrupación propuso pois, de que cortáramos días para intentar chegar un pouquinho que en sí as épocas un pouquinho de máis valor, que é a partir de mediados de noviembre cara a dezembro. Entón, aí, pois, nada, estamos salteando, por así dicir, estamos un pouquinho saltando os días, indo, se baixa dese precio de 20 euros, temos estipulado agora, se baixa de 20 euros a babosa, pois saltamos un día. Un día ou os que pagan falta. A baixa cotización engádese tamén a escaseza de recurso, posto que resulta moi complicado acadar os 10 kilos de cupo establecidos para a ameixa babosa. Dentro da moi mala sorte, pois tamén temos un ano que non temos produto, non temos ameixa aí na playa, como se está vendo un pouquiño e caracterizando por toda a ría. Entón, desde aí é onde vemos que temos que tomar as medidas que nos podamos dentro do que podamos, claro. Con esta decisión agardan contar aínda con algo da ameixa cara ao mes de novembro e decembro, cando adoita ascender a cotización. Para entón poderán tamén alternar co Percebe, unha campaña que parte con mellores expectativas. Gracias ao que temos aquí nesta cofradía, pois aos recursos que temos, pois podemos respirar un pouquiño porque parece ser que hai algún Percebe na parte que nos toca abrir, que é a parte de aquí de Sálvora e Sagres. Entón, pois, así como comece agora cara a decembro, ou cara a novembro, como todos os anos, pois empezaremos a traballar e a alternar un poquinho o Percebe ca a meixa ou ca a navalla incluso. Entón, aí é onde xa poderemos, por decirlo, respirar un pouquinho.